Despois das reformas do equipo do Galicia Bonita, pensas que as casas seguen tan bonitas como as deixaron ou que os donos volveron ás andadas? Gloria, pero como temos isto así? Din que o que avisa non é traidor, eu senón non te necesitaría. Para sabérmolo, imos escoller a obra máis bonita que se cadra xa non está tan bonita. Gústache? Pois nadiña. Non che gusta esta obra de arte? Non, de arte tampouco. Buah. Das seguintes 3 reformas, cal foi a túa favorita? Que tal vedes a casa? Ben. Foi un cambio, non? Eso non vin. A verdade é que quedou chollo porque dá gusto velo. Agora xa queda uniforme, xa se ve unha vivenda única. Fainos saber a túa escolla a través de Twitter, Facebook e Instagram. Como non aparezca, Eu xuroche que dentro parece a dunha hora, cadela. vos ximpo de aquí. Vou buscar a cadeliña. Galicia Bonita, cada luz na televisión de Galicia e sempre que queiras en crtvega.gal.